Hubo mortes por estar presos en condiciones deplorables, hubo mortes por as enfermedades, por a non alimentación, por as condiciones higiénicas, por as condiciones horribles, hubo mortes por fusilamentos dentro da illa, hubo mortes porque de aí de San Simón sacaron moitos presos, xa fora para subicio, para paseos fora da illa, por lo tanto, claro, lógicamente hubo mortes como en todos os campos de concentración da época da Guerra Civil, claro. Cando empezamos a ir a San Simón, aí sí que veía realmente o que eran os pabellóns onde dormían os presos. Non ten absolutamente nada que ver co que hai agora, que está todo totalmente remodelado. Eran espacios moi abertos, completamente abertos, no que todos os presos dormían no chan, uns ao lado de outros, como decía, non sei se Antonio Piñeiro de Cangas ou algún preso, decía que se movían de xeito automático. Cando un daba a volta, todos daban a volta, porque estaban tan pegados que un xiraba para un lado e automáticamente tenían que xirar todos e non se quedaban descontrolados. Era un lugar non como ahora, que está perfecto, bonito, que parece unha residencia de veraneantes, sino que estaba completamente destruído, tiña todas as paredes que unha maravilla, con pinturas, con dibuxos, pinturas que facían os propios presos, pero por desgracia todo iso se borrou e por tanto se eliminou parte da memoria. Non sei se me intencionada, imagino que sí, pero está claro que o proxecto da Organización de San Simón o que fixo foi totalmente borrar todo o que era memoria. No ano 92 fixemos unha viaxe despois de todas as entrevistas e nos fomos todos a San Simón nun gran barco. E todos estos convictos de San Simón do ano 36 ou 39 se xuntaron de novo, xa ancianos, e nos marchamos todos unha visita a San Simón. Levaban 30 anos sin verse e foi unha das viaxes máis emotivas, na que máis recordos se volveron a vivir, abrazos, choros. Entón ese foi tamén un momento que creo que para eles significou algo, para os que estiveron ali presos, os que poderon ir no barco, como un recoñecemento a que estamos, nos contacto da historia da illa, e foi unha xornada espectacular. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.